Un dos sectores máis importantes na comarca do Salnés e nas Rías Baixas é o vitivinícola. As adegas levan anos aumentando a súa produción e as súas vendas, repercutindo economicamente na provincia. Dado a importancia do sector, dende a Xunta puxeron a disposición das adegas e dos produtores da denominación de orixe Rías Baixas 3,7 millóns en axudas para mellorar a comercialización e promoción do viño e para restaurar as vides. Para a Xunta de Galicia, en este caso a través da Consellería de Medio Rural, pois é clave, o mundo do viño é clave, todas as accións que se poñan e todas as ordes de axudas que se poñan a disposición de adegas e produtores. En este sentido, bueno, pois vamos a seguir traballando da man deles. O delegado da Xunta deu conta destas axudas nunha visita a Martín Codas. A adega cambadesa é unha das beneficiarias destas subvencións. Con un enfoque moi claro en sostenibilidade e eficiencia enerxética, en outra parte de mellora de procesos para todo o que ten que ver ca mellora da calidade e acompañar toda a tecnoloxía actual que se está generando para poder conseguir cada vez viños de maior calidade e máis diferenciados, e unha parte tamén pequena de digitalización que tamén se está metendo no sector na parte máis industrial de proceso, como pode ser no embotellado. A eficiencia enerxética e a sustentabilidade son as patas principais dos proxectos que está levando a cabo agora mesmo Martín Codas. Montamos unha fotovoltaica moi potente, acompañámoslo tamén dentro da organización con un plan de mobilidade eléctrica, e entón todo isto vai alineado, non é só unha acción para a bodega, senón que toda a compañía está enfocada a ese gran reto que temos toda a sociedade, e entón tamén os vehículos dos nosos comerciales se os transformamos a eléctricos ou híbridos eléctricos en función dos desplazamentos, acompañado con unha instalación de recarga tamén moi potente, que temos 14 cargadores instalados dentro da organización para poder dar servizo á flota, pero incluso tamén damos servizo ás visitas que nos veñen como punto de carga, ¿no? Anticipándonos ao que está sendo xa hoxe unha realidade, ¿no? Aproveitando a visita, os representantes de Martín Codas e da Xunta de Galicia mantiveron conversacións para coñecer as necesidades do sector e indagar en novas formas de seguir potenciando.